Bueno, completamos, creo que unha boa semana de traballo, máis cortiña do habitual, non? Por xogar o sábado. Temos aí algunha dúbida con algún futbolista con pequenas molestias, que vamos a ver si, bueno, mañán tendremos que resolver, non? Si están aptos ou non para estar na convocatoria. Eu estou convencido de que, bueno, este bo nivel que están dando todos os futbolistas, máis alá do tempo que os empleas, non? Que iso é algo moi importante, creo que ven dado por eso, non? Porque, bueno, hai moita ilusión no plantel, hai moita ambición, todo o mundo está preparado, non? Está claro que son roles diferentes, que para o futbolista, pois, a veces participar menos minutos é complicado, pero en este equipo eu sei que, bueno, que tire do que tire o tempo que necesite vai a cumplir, non? Eso é unha garantía importantísimo como equipo e como adestrador, non? E ao final, máis alá dos resultados, que ahora están sendo bons e tal, o que un se ten que quedar é ca satisfacción de que non recordamos ben que equipo xogou contra ningún rival, non? Recordamos que todos os futbolistas están aportando, iso é o máis importante. E xa estamos adaptados, non? É dicir, ao principio sí que lle das máis importancia, ou crees que vai a ter máis importancia de que a realidade ten, non? Cando os equipos están ben ou están nun bon momento, dá igual un pouco a hora do partido, non? Incluso o día, non? Bueno, para nós este xa estaba fixado así para un sábado a 7 da tarde, bueno, creo que estamos acostumbrados, non? Ou non nos queda tan lonxe adestrar a esas horas, para nós non vai a ser unha dificultad, máis ben todo o contrario, non? Espero que, bueno, ao ser un horario de tarde dun sábado, pois que podamos sentar máis xente aquí, non? Para nós, bueno, xogar o sábado para despois poder competir o mércores e despois outra vez o domingo, pois será importante poder adiantar este, non? Sabendo que, bueno, hasta o partido de Copa, pois tes outros 3 días para recuperarte, para adestrar, non? Así que este sábado nos encaixa francamente ben, bueno, pensamos nada máis en este partido, creo que debe de ser así, non pensar o que tes por diante, e despois xa pensaremos nos siguientes. É un rival complicado, o que nós, bueno, creo que en algunhas cousas somos semellantes, non? A hora de querer ter a iniciativa dos partidos, un equipo que quere ter balón, que ten paciencia cando ten para buscar situacións de superioridade e chegar moitas veces á área, que o fai francamente ben. Bueno, é un equipo que tes que tratar sempre de que non este cómodo co balón, non? Ou ben que non o teña, que aí tamén está máis incómodo, ou que cando o teña, pois non este cómodo dentro do partido. Eu vexos con moita confianza e con moita fe no que fan, non? Ademais, o vexo, bueno, é a sensación que teño incluso en momentos máis complicados dos partidos, non? Sabemos, creo que é un paso adiante que deu o equipo, sabemos estar en eses momentos que non estamos a mellor tan dominadores ou tan brillantes, pois sabemos estar dentro do partido, esperar o noso momento. Eu creo que o domingo pasado fixemos un partido moi intelixente, que no segundo tempo merecimos gañalo antes, non? Bueno, esos son pasos pequenos que vai dando o equipo e que se ve que todo o que traballamos, o que se fala, o que queremos facer, pois se leva a cabo, non? A veces vale para ganar, outras veces non, pero se cree na idea, se traballa sobre ela e, bueno, en ese sentido non hai absolutamente nada que reprocharlle a esta plantilla e, bueno, iso é unha dinámica que temos que manter de aquí a final de tempada. E vimos dunha experiencia que nos ten que servir, non? Como todos os partidos que estamos xogando en esta segunda red, non? Son pequenas experiencias que vas acumulando dentro da categoría para conocela mellor, para conocer os rivais. Temos esa experiencia de, bueno, vai a facer 15 días que perdimos aquí, despois de moito tempo sin perder, con un rival que en teoría non parecía potente. Bueno, pois hai que sacar esas conclusións, non? Que hai que estar, como digo eu moitas veces, moi cerca do noso 100% todos para así ser un equipo complicadísimo de bater, non? Si polo que sexa, pois un día por uns futbolistas ou eu mesmo ou dentro dun partido tes uns minutos moi malos nos que te castigan ou nos que te fan goles e poñen por diante, todos sabemos que depois é máis complicado, así que é moi importante esa concentración desde o primeiro minuto e facer o noso partido, bueno, con plena confianza, pero sin ningún tipo de relaxación. Para mí tanta importancia como para a mesma que lle dan todos os adestradores, non? Teñan o modelo que teñan. Pasa que a veces, por ser arriesgados ou por querer ser un pouco máis ofensivos, parece que queres descuidar a outra faceta, non? Ou que a descuidas, ou que eres un pouco
kamikaze, non? Pero non é o caso. Os riscos están medidos, a veces hai que asumilos, é certo que non todos os asumen, pero nós creemos que hai momentos nos que hai que asumilos. E depois a nivel defensivo os números son bons, porque hai que pensar que no primeiro partido encaixamos 3 goles, e o Pontevedra nos fixo 2, non? Eses 5 goles, un 50% do que levamos encaixado, non? Pero probablemente teña moito que ver co nivel de implicación dos futbolistas, non? O traballo defensivo de todo o equipo é o que nos fai ser sólidos, máis alá de que arrisquemos máis ou menos, que hai momentos de moito risco, plantexamentos de algún partido na casa de moito risco, pero cando a idea asumen os futbolistas, cando saben que sí que pode haber risco, pero que se pode correxir, porque despois todo o mundo aporta sin balón, bueno, pois aí está un máis tranquilo. Algún día saldrá mal, porque isto nunca sempre sale ben, pero creo que temos un camiño claro e, bueno, de vez en cando hai que utilizarlo, non? Ser moi arriesgados, un poquinho menos, moderados, ou, bueno, depende do que nos pida o partido e o corpo. Iso vexo frente a un rival que eu estou convencido de que ten máis xogo que puntos, non? É dicir, creo que fixo moitos bons partidos nos que non foi capaz de sumar de 3, pero que fixo bons partidos, non? Que é un equipo con futbolistas de moitísima experiencia en esta categoría, é un club que leva, creo que 10 ou 11 anos, non? Competindo en segunda B, un club moi asentado, que xa está acostumado tamén a pasar algunhas temporadas complicadas por empezar mal, pero que acaban sempre indo a máis. Eu creo que é un equipo que ten potencial para estar mellor e que fai cousas para estar moito mellor, non? O que pasa que a veces o acerto pois te premia ou te penaliza, e, bueno, hasta ahora está costando un pouco pois acertar nos momentos que ten os partidos para facer gol, pois non está tendo ese acerto, e despois están facendo goles a veces con pouco, non? Entón, bueno, eso penaliza moito, moralmente penaliza moito, pero teño un respeto enorme a un gran club desta categoría, e sobre todo porque sei que ten bons futbolistas e que ten un bo adestrador. Un pouco de todo, non sei se o obxectivo claro do Coruxo ao principio de temporada era o ascenso, non sei, eu creo que si estar na zona media alta da táboa, bueno, na que tampouco hai tanta distancia cos de abaixo, pero todos sabemos que no fútbol pois tamén as dinámicas, non? Bueno, un pouco esa confianza que che dá ir conseguindo resultados pois é algo que agora lles está faltando, non? Pero creo que nos equivocaríamos se non respetáramos a un club como o Coruxo en esta categoría, repito, con moi bons futbolistas, con bo adestrador, con unha idea clara de xogo, e que está en todos os partidos moitas veces moi cerca de gañalos, non? Outra cosa é que pois non sexa capaz, polo que sexa, pero moi cerca de gañalos moitas veces. Estamos vendo que hai un momento da Liga, ou que estamos nun momento da Liga que, cando te enfrentes a rivales que están en momentos complicados, de unha dinámica de semanas sin gañar, pois ese primeiro gol que tantas veces comentamos, parece que pesa máis, non? Cando vas a un rival que non está en bon momento, e se ti te adiantas no marcador, non? E ao revés, tuvemos aquí a experiencia do Llanera, non? Que levaba moitos partidos tamén perdidos, se puxo por diante e lle deu unha motivación, bueno, para verse cerca dunha vitoria que hasta aquel momento pois, non conseguira, ou tiña solo unha, non? Entón é unha arma de doble filo, eu creo que a nivel psicolóxico sí que é importante, porque, bueno, hai máis urxencia, digamos, no que leva moito tempo sin gañar, pero eso tamén hai que saber manexalo, non pode servir para relaxarte, non? Ten que servir para saber, bueno, que podes arriscar o mellor máis, que podes asumir máis riscos porque, bueno, tes menos que perder, e porque se faz dano antes ao rival, pois o pode acusar. Ten futbolistas de moita experiencia, non? Antón de Vicente leva moitos anos no club, Mateo, un futbolista de moita calidad tamén que levanos no club, como Silva, bueno, eu creo que ten Alex Ares, que é un futbolista que eu tamén entrenei, bueno, a ver, con xente nova que chegou ao final do mercado, non? Como Iago Gandoi, como Arón, bueno, ten unha mezcla importante, non? De futbolistas con experiencia, seguro que, bueno, me olvido, pero non me olvido, de Lucas, de Manu, de moitos futbolistas de experiencia, e a vez ten esa sabia nova que tamén fai falta nos equipos, non? Eu creo que con a boa mezcla, bueno, un equipo, por tanto, peligroso. Eu creo que temos que ser conscientes de que é un equipo peligroso para nós e para calquera en esta categoría. Pois teño a sensación de ilusión, non? Que é o que creo que debemos de ter todos, non? No clube, no vestuario, nós como cuerpo técnico, e a afición, non? Creo que vamos a vivir, ou estamos vivindo un ano histórico, estamos vivindo agora unha semana tamén que vai a ser histórica, non? Pero o primeiro sempre é o que nos dá de comer, vamos a decir así, a todos, non? Que é o día a día da Liga, sacar o do sábado e afrontar despois o que veña
pois eso, con ilusión, que eu creo que como hai que afrontar estas cousas. O apoio que está mostrando o equipo, non? É dicir, veñen agora unhas jornadas nas que é importante que, bueno, que sirvan para unir todavía máis, non? A grada co equipo, nos bons momentos, bueno, iso sempre é máis sinxelo, bueno, e sempre pedimos que cando haxa dificultades sigan aí, non? Porque sobre todo os que están abaixo xogando son os que notan ese alento, así que, bueno, eu que pido que veñan a apoiar o 100% o equipo, que sirva para seguir medrando.